Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, tema de absoluta actualidade, foi un informe que coñeceuse o Consello da Xunta de Galicia, elaborado pola Consellería de Facenda, e ten que ver co acordo ou os indicios de acordo que fomos coñecendo estes días entre o Goberno Central e Cataluña respecto á financiación, ao financiamento autonómico. Digo, coñecíamos eses datos, non acordo exactamente, dicía a semana pasada as respostas de algúns de vostedes, a resposta da pregunta de algúns de vostedes que respecto ás medidas a tomar temos que coñecer o contido, o que imos analizando polo de agora o que xa coñecemos, o que coñecemos é que na práctica se produce un quebrantamento, unha saída de Cataluña do actual sistema de financiamento que abrangue a todas as comunidades autónomas e, dende logo, unha muda das regras do xogo da financiación autonómica. Por tanto, este informe, que hoxe avaliou o Consello, constata que esta situación pon en perigo a prestación dos servizos básicos en Galicia. Bueno, coñecen as cifras que avala a Consellería de Facenda e non só a Consellería da Xunta de Galicia, o Foro Económico tamén cifraba en máis de 600 millóns de euros ao ano, o que suporía a posta en práctica do que se está falando estes días, do que se está indicando que se pode materializar. Por darles algunha idea, o que pon este informe é que solo coa salida de Cataluña do réximen común, este cupo, suporía que Galicia deixara de ingresar o equivalente ao que o custo de 2 anos de prestacións das diferentes prestacións relacionadas coa dependencia, ou, se queren, outra equivalencia, é o mesmo que o orzamento anual das Consellerías de Economía e Medio Ambiente xuntas, é dicir, as dúas consellerías, o orzamento das dúas consellerías de Medio Ambiente e Economía e Industria. Si se estendera este sistema, si o resto das comunidades aportantes quixeran tamén o sistema que se está pactando coa Comunidade Autónoma de Cataluña, as cifras, que tamén son do Foro Económico, de FEDEA tamén, e, por suposto, avaladas pola Xunta de Galicia, sinalan que a disminución anual superaría os 2.100 millóns de euros, que é o equivalente por exemplo, a todo o gasto en ensino público non universitario, todo o que supón os gastos dos centros de ensino non universitarios ao longo dun curso ou, por exemplo, o que se destiña a receitas sanitarias durante 2 anos. Se queren outra suma, pois, aos orzamentos das Consellerías de Política Social, Emprego e Mar xuntas, o conxunto dos orzamentos destas 3 consellerías. Por lo tanto, estas cifras, xa digo, unhas son o que suporía a saída de Cataluña, a inscripción a un sistema de cupo, e se as restas das comunidades autónomas que teñen, que son aportantes netos, fixeran o mesmo, pois iría as magnitudes que lles acabo de decir. Por tanto, isto supoñería que as persoas que vivan nas rexións con maior capacidade fiscal tería mellor servizos que o resto, as que temos menos capacidade fiscal, disminuiríamos a calidade dos servizos pola disminución dos recursos orzamentarios para sostelos. Ao final, cidadáns de primeira e cidadáns de segunda. Por lo tanto, volvemos a advertir deste perigo, da necesidade de unirse ou de alzar a voz, como están facendo moitas comunidades autónomas, non só do Partido Popular, e a necesidade, sí, de reformular o sistema de financiamento autonómico, de solucionar as infrafinanciacións que temos todas as comunidades autónomas, Galicia a primeira, pero sobre a base da discusión xeral e nunca sobre un sistema de financiamento singular. Isto respecto ao financiamento autonómico. Hai outro informe que coñeceu o seu Consello da Xunta de Galicia sobre as repercusións tamén da Consellería de Facenda, as repercusións do que ata agora coñecemos sobre as posibles decisións que podría tomar a Comisión Europea para o seguinte marco financiero e que afectarían a moitos sectores. Por de agora, coñecemos o impacto que podría ter sobre os fondos de cohesión, os fondos específicos destinados á agricultura
e os recursos pesqueiros. Estou falando do novo período económico, 28-32, pero o que estamos coñecendo xa é que a intención da Comisión é diluir fondos que ata agora eran exclusivos para destinalos á política do sector primario, política do agro, política do mar, se diluyen en partidas que converterían con outras áreas e, ademais, habería disminucións. Hai un informe, que foi o que hoxe coñeceu, elevado pola Consellería de Facenda, elaborado pola Fundación Galicia Europa, que alerta do impacto negativo que estas posibles decisións da Comisión terían en sectores estratégicos para Galicia, como a agro, a pesca ou a industria agroalimentaria. Somente o recorte que se adianta nun 20% da política agraria común da PAC suporía que Galicia deixara de ingresar en todo o período 480 millóns de euros, é dicir, 80 millóns menos o ano solo para a política agraria común. Estes son fondos claves, como saben, para modernizar e facer máis sostible as explotacións rurais. A Comisión tamén avanza que a súa intención é eliminar un fondo que está dirixido especificamente ao desenvolvemento do mundo rural, o Fondo FEADER, co que estamos agora mesmo, dende a Xunta de Galicia, financiando axudas tan importantes como as que buscan estimular a incorporación de xente nova de mozos ao agro ou a instalación de actividades non especificamente agrícolas no medio rural. Tamén se anuncia a intención de eliminar o Fondo FEMPA, que é un fondo exclusivo para políticas relacionadas co sector marítimo, e diluílo noutro fondo, tamén baixar a súa cantidade. Isto tamén é clave para a cadea mar e industria en Galicia, que será máis de 50.000 empregos. Por tanto, a Xunta vai reaccionar frente a isto, frente a estas ideas que xa se anuncian dende a Comisión. As conselleiras de Mar e de Medio Rural van convocar o sector primario para empezar a articular medidas que primeiro terán que ser dirixidas ao propio Goberno central. Ao final, isto é unha decisión a Comisión que está negociando cos países membros. É unha chamada de atención a toda a sociedade galega. Xa estamos reaccionando. Eu estuve hai uns días, como saben, en Bruselas, no seo da Comité de Rexións, tivemos unha reunión co comisario de Cohesión para decirlle que o sistema descentralizado de distribución dos fondos que se viña observando nestes anos é un sistema eficaz e que volver a recentralizalo nos Estados en canto á súa execución, en canto ao seu deseño, non ter ni siquiera en contas con esos tomas para o seu deseño, é un paso atrás que as diferentes rexións de Europa estamos poñendo de manifesto e que esperamos tamén que non se consume. Isto respecto aos fondos de cohesión en xeral e especificamente respecto aos fondos dirixidos ao sector primario, tanto mar como medio rural, que xa se está coñecendo, o primeiro que se está coñecendo desta concreción da nova política financiera. Dende logo, encendemos todos os sinais de alarma e esperamos que a Comisión Europea recapacite e teña en conta todo o que estamos dicindo. Cambio de Consellería e de acordo a proposta da Consellería de Cultura, hoxe reactivamos unhas axudas que estiveron presentes xusto despois da pandemia, despois decaeron e volvemos. Creemos que é importante volver a estimular, a parte está na Lei de Cultura Inclusiva Accesible de Galicia, a necesidade de estender a actividade cultural nos lugares que non teñen tanta poboación, nos lugares onde tradicionalmente non hai tanta oferta cultural, e facer que chegue tamén se pode ser a todos os recunchos de Galicia. Por lo tanto, se acordamos unha convocatoria de axudas, 300.000 euros, para impulsar proxectos que incrementen a oferta cultural fora dos núcleos máis poboados, basicamente as cidades. Outro acordo en materia de cultura, proposto pola Consellería de Cultura, que nos leva hoxe a aprobar declarar ben de interés cultural o Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside, en Sada, e a colección que alberga de máis de 1.400 obras. O museo, o propio edificio que xestiona, como saben, a Fundación Sargadelos, ten un gran valor arquitectónico. O propio edificio é artístico, tamén o edificio é a colección que alberga. O edificio un fito de arquitectura contemporánea española, en as obras que están dentro, Luis Seoane, Castelao, Isaac Díaz Pardo, Urbano Lugrís, é unha perfecta mostra da evolución da arte galega no século XX e, polo tanto, todo isto é o que leva a declarar o edificio que alberga a Fundación, o edificio que alberga o Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside e a colección que está dentro do edificio, isto é o que se declara ben de interés cultural, e con isto son 790 os BICs declarados en Galicia.
Cambio de acordo a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe aprobamos a construción dunha pasarela sobre a Nacional 525 na parroquia de Bendoiro en Lalín para atravesar, mediante un paso elevado, unha estrada de 4 carrís onde había un risco certo para a seguridade viaria, sobre todo os pelegríns. Estamos falando da Vía da Plata, cruza moita xente por aí todos os días, e dentro do plan global que ten a Xunta de Galicia, 43 millóns de euros para mellorar a seguridade viaria nos diferentes camiños de Santiago cara ao Xacobeo 2027, adicamos 356.000 euros para construir este paso elevado que hoxe se aprobou no Consello da Xunta de Galicia. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Vivenda. Hoxe saben que xa vimos colaborando coa Autoridade Portuaria da Coruña para construir na zona do Parrote unha plataforma flotante para baño, unha zona de baño segura. Investimos 3 millóns de euros, xa se está construindo, a previsión é rematalo en un par de meses, a finais de verán, e hoxe autorizamos unha continuidade, autorizamos asinar un convenio coa Autoridade Portuaria da Coruña para construir un edificio de servizos onde se está construindo esta plataforma na área do Parrote. Serán 380.000 euros e irá destinado a almacén para pequenas embarcacións, vestiarios, duchas, zona para socorristas, unha terraza, é dicir, un complemento á plataforma que se está rematando de construir. Cambio de acordo de consellería. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe autorizamos licitar as obras que serían a segunda parte do desenvolvemento do acordo que chegamos hai uns meses co Concello de Ferrol para colaborar con este Concello, igual que queremos facelo coas restantes cidades galegas, na instalación de redes de saneamento e depuración, a competencia municipal que en moitos casos, sin a axuda da Xunta de Galicia, é moi difícil levar a cabo. Recordarán que no Consello pasado, me parece que aprobamos 31 millóns de euros para ampliar e mellorar a depuradora de Emilio García de Arousa, e hoxe o que facemos dentro do acordo xeral que temos co Concello de Ferrol para destinar conxuntamente 11 millóns de euros para estender e mellorar as redes de saneamento e depuración de augas nas parroquias de Ferrol, o que aprobamos hoxe foi a primeira fase deste acordo, 5,7 millóns de euros para a fase 1 da colaboración co Concello de Ferrol e mellorar a depuración e o saneamento nas parroquias ferrolás de Brión, Covas, Doniños, Esmelle, Cabana e Agraña. 5,7 millóns de euros, dos cales o 70% o achega a Xunta de Galicia e o 30% restante o Concello de Ferrol. Cambio de acordo de consellería, proposta da Consellería de Sanidade, hoxe aprobamos o segundo plan comunitario de saúde. O primeiro aprobouse sempre en zonas consideradas vulnerables desde o punto de vista de hábitos sanitarios. Xa aprobamos o primeiro, este en vigor en Santiago, no barrio de Vite, e hoxe aprobamos o segundo plan comunitario de saúde que se vai desenvolver no barrio vigués de Teis a través dun convenio coa Asociación Plan Comunitario de Teis, onde a Xunta de Galicia aporta 180.000 euros. Cales son os obxectivos? Pois promover hábitos saudables en zonas que consideramos especialmente necesario que se faga, mellorar o bienestar emocional, previr adicións entre os rapaces, sobre todo entre a xente nova desa zona. A idea é converter estes primeiros plans, o de Vite e o de Teis, en modelos de boas prácticas e estendelo despois a outras zonas que o necesiten. Que se vai facer con estes 180.000 euros? Pois programas de prevención nos centros educativos respecto a adiccións, charlas para familias e para os alumnos, actividades deportivas, todo ten que ver coa implantación de boas prácticas e prevención das adiccións. Cambio de consellería e de acordo, a proposta da Consellería de Política Social. Recordarán que nas últimas semanas aprobamos varias liñas de axudas para entidades sociais, 32 millóns de euros, e hoxe continuamos e estas liñas de axuda para fines sociais levounos a aprobar 8 millóns de euros para colaborar cos concellos en programas de apoio a persoas en risco de exclusión social, programas educativos, programas de apoio familiar, e atender a atención ás persoas sen fogar, todo isto con estes 8 millóns que destinamos e que executarán os concellos. Cambio de acordo de consellería, proposta da Consellería de Economía dentro das diferentes axudas que a Xunta de Galicia mantén en vigor dende hai anos para axudar as persoas máis desfavorecidas a poder costear os gastos
derivados da factura da luz e da calefacción, por exemplo, outros gastos enerxéticos, ahora mesmo hai 3 axudas. O bono social eléctrico, que supón que as persoas en función da renda obteñen descontos na factura da luz. O bono social térmico, tamén unha axuda extra os que disfrutan xa de desconto na factura da luz para pagar gastos, sobre todo, de calefacción. E, ademais, en Galicia é a única comunidade autónoma que a día de hoxe sigue mantendo unha axuda complementaria, o bono social eléctrico, para axudar dentro dos que xa reciben en función da renda este bono social eléctrico aqueles máis desfavorecidos e que, se non tiveran esta axuda complementaria, probablemente acabarían sufrindo cortes de suministro. Por lo tanto, hoxe o que fixemos foi destinar 22,2 millóns de euros ao pago do bono social térmico e a axuda complementaria da Xunta ao bono social eléctrico. 20,3 millóns de euros van para pagar o bono social térmico, do que se van beneficiar 93.000 consumidores galegos, son para gastos, xa digo, non eléctricos, derivados de gastos enerxéticos, sobre todo calefacción, e 2 millóns de euros a axuda complementaria para os que reciben o bono social eléctrico, que son fondos estatais, para complementalos aqueles que, se non tiveran esta cantidad adicional, probablemente acabarían sufrindo un corte de enerxía. Este fondo complementario, que xa digo que agora mesmo solo está vixente en Galicia, serían 150 euros con carácter xeral e 225 en caso de familias numerosas. No caso do bono social térmico, os beneficiarios, decía, son 93.000 e no caso do bono complementario, os beneficiarios estarían ao redor dos 12.500. A proposta da Consellería de Mar, hoxe aprobamos unha normativa pioneira. É a primeira comunidade autónoma que vai regular o chamado aviveiramento, que consiste en, ademais é unha bella demanda do sector pesqueiro, regular unha práctica moi implantada en determinadas zonas de Galicia que consiste en retrasar dende a captura o envío ás lonxas de certos produtos do mar, camarón, nécora, centola, lubricante, durante unhas horas ou uns días, pois en función dunha serie de circunstancias, por saturación da lonxa nese momento, por esperar un día, por razóns comerciais. Todo isto supón que hai especies que xa están capturadas, pero todavía non están levadas a lonxa, e, polo tanto, isto require un regulamento para garantizar unha serie de cousas, e o que fixemos foi aprobalo hoxe no Consello da Xunta de Galicia coa finalidade de garantir en todo momento a calidade e a seguridade destes produtos do mar ata que chegan a lonxa. Que regulamos? Pois os lugares autorizados para almacenar capturas, que poden ser gallolas no mar, ou poden estar dentro do barco durante unhas horas, poden estar como o tempo máximo, 7 días, dende que se capturan ata que chegan a lonxa, e, ademais, este decreto, a orden da Consellería do Mar, en todo momento exixe garantir a trazabilidade do produto con independencia de que tarde en chegar a lonxa dende que é capturado. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Planificación de Infraestructuras, hoxe tomamos o acordo que é unha execución do adoptado no seu día respecto á decisión de desdoblar a vía de altas prestacións entre Brión e Noia e convertilo nunha autovía. O tramo que ainda non está. En total son 29 millóns de euros os que a Xunta de Galicia vai destinar a transformación desta vía, que ten unha circulación media, un MD de ao redor de 10.000 vehículos e en determinadas épocas do ano bastante máis. Por tanto, hoxe demoslle luz verde á primeira das licitacións, vai haber 2 fases, por valor de 11,2 millóns de euros dentro do total de 29, e que nos vai levar a convertir en autovía o primeiro treito entre Brión e o enlace de Urdilde. Van ser 5 kilómetros, 11,2 millóns de euros, e a previsión iniciar as obras se pode ser a finais deste ano, como moi tarde, a principios do ano que ven, e durarán 18 meses dende que se inicien. Xa digo, 11,2 millóns de euros, 5 kilómetros entre Brión e Urdilde, e despois chegará a outra fase ata completar o desdoblamento total desta vía de alta capacidade en autovía. Outro acordo da Consellería de Planificación de Infraestructuras e Vivenda ten que ver, saben que todos os consellos levamos algún acordo relacionado co cumprimento dos obxectivos de construcción de vivenda. Este non se refire especificamente a vivendas concretas, pero sí a un trámite que, sen nenhuma dúbida, vai facilitar moito
o cumprimento do obxectivo que temos marcado de duplicar o número de vivendas. O que nos levou a aprobar definitivamente o decreto que regula as ECON. Saben que xa falamos desto no seu día, foi obxecto o seu inicio dun acordo con Consello da Xunta de Galicia. Incorporamos todas as alegacións que fixeron os concellos, os diferentes colexios profesionais, xa tivemos o prazo do Consello Consultivo e xa aprobamos definitivamente o decreto que permitirá que as ECONs, que son as entidades de certificación de conformidade municipal, poidan intervir simplificando trámites urbanísticos para a construción de vivenda. A partir de agora, os certificados que emitan estas ECON, cando se solicite unha licencia urbanística, terán a mesma validez que os informes dos técnicos municipais. E a pretensión é reducir o prazo máximo dun mes, o que ata agora levaba bastante máis tempo. Había un prazo de 3 meses, pero moitas veces estes prazos se superaban con creces. Por lo tanto, agilizamos, simplificamos, por suposto, sin perder en ningún momento a necesaria seguridade e garantía xurídica. Este decreto, ademais, vai fixar os requisitos que teñen que cumprir as entidades que se queiran acreditar como ECON, os requisitos de todo tipo, legais, técnicos, de cualificación, e, ademais, se creará un rexistro para que todos os cidadáns e as administracións, concellos principalmente, coñezan que entidades están autorizadas mediante a súa acreditación para traballar neste ámbito. Xa digo que isto encaixa plenamente coa intención de agilizar todos os trámites administrativos preceptivos para poder construir vivendas. A proposta da Consellería de Economía, a cambio de acordo, aprobamos declarar como PIE, Proxecto Industrial Estratéxico, a planta de elaboración de produtos do mar que a Nueva Pescanova vai construir no concello de Arteixo. O investimento será de 16 millóns de euros, vai estar no polígono de Moras, en Arteixo, e a creación de emprego ao redor de 70 empregos directos máis os indirectos. A idea é que a pretensión do promotor da empresa é que estea operativa no ano 2027. Con estas son 15 os proxectos declarados PIE, proxectos industriais estratégicos polo Consello da Xunta de Galicia. Outro acordo da Consellería de Economía nos leva a que sexamos que se cree, só 3 comunidades autónomas van a facer unha axuda europea importante, o primeiro espazo de datos industrial de Galicia. Para que? Para que as empresas poidan compartir información que lles permita gañar en competitividade e aproveitar, ademais, unha serie de ferramentas que van estar neste espazo virtual. O investimento importante de 2,5 millóns de euros para facer esta plataforma virtual que vai permitir, está diseñada para eso, a todas as empresas incluídas na plataforma, acceder a grandes volumes de datos, intercambiar información e poder tirar todas as ventaxas que supón ahora mesmo todo o manexo do Big Data de un xeito, ademais, privado e totalmente seguro. As empresas van poder ter datos que lles permitan mellorar o diseño dos seus produtos, anticipar as demandas do mercado ou reducir custos enerxéticos. En principio, vai estar destinada aos que consideramos sectores máis estratégicos e con máis posibilidades de aprobar as ventaxas que supón esta plataforma, que son o da automoción, o naval, o da logística e o aeroespacial. Como vai funcionar? Bueno, explicarán máis polo miúdo, explicará a Consellería de Economía, pero basicamente, por unha banda, as empresas van poder colgar datos nesta plataforma, o que poder intercambialos unha vez que estén colgados vayan aportando, e ademais haberá unha elaboración a disposición da plataforma a disposición das empresas que formen parte desta plataforma, simuladores e ferramentas moi útiles para o seu traballo diario. Por exemplo, un sistema predictivo que permita anticipar a demanda que vai haber no sector naval en función de unha serie de parámetros do mercado mundial e dos niveis de demanda, un programa para calcular os custes e incrementar o aforro enerxético no sector da automoción, un simulador do uso de drones para mellorar as operacións logísticas e un sistema inteligente para deseñar rutas no transporte marítimo ou terrestre. Son algunhas das utilidades que estarán nesta plataforma a disposición das empresas que a utilicen e que aporten a súa información e se beneficien da información que aportan outras tamén. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Educación nas súas competencias de I+D e dentro da dinámica que levamos tempo e que nos está
posicionando nun lugar moi punteiro entre as comunidades autónomas no eido da supercomputación, referente logo a nivel nacional e xa nalgúns eidos a nivel internacional. Saben que Galicia apostou decididamente por todo o que ten que ver coa supercomputación, coa computación cuántica, e, de feito, imos contar con un novo edificio no polígono da Xionlla que ten que estar funcionando, estará en funcionamento ao longo do vindeiro ano e que ten en total un investimento, o edificio, que van ser ao redor de 12 millóns de euros, e toda a maquinaria, todos os aparellos que levará dentro, ao final o investimento serán 56 millóns de euros. É certo que unha parte moi importante ven do PERTE chip. Galicia é a comunidade que máis financiamento acadou, por iso decía que estamos nunha posición punteira e referente. 75% do total deste PERTE chip, do total que destina o PERTE chip para España, ven destinado a Galicia, 48 millóns de euros. E, despois, o resto, ata o 56, son aportados pola Xunta de Galicia, e o acordo que tomamos hoxe ten que ver co contido deste edificio, cuxa execución vai supoñer 12 millóns de euros. Hoxe que acordamos? Pois adquirir, por unha parte, un novo supercomputador, o Finisterrae 4, que ten maior potencia para realizar cálculos e cubrir as necesidades de novas ferramentas. A IA exixe grandes capacidades de cálculo, este novo supercomputador o vai ter. Tamén novas infraestructuras para ampliar a capacidade de almacenamento de datos neste edificio e, por último, un novo computador cuántico que vai permitir aumentar exponencialmente a capacidade de cálculo, ademais do Finisterrae, e resolver problemas moi complexos que a día de hoxe os computadores normais non poden afrontar e do cal tirarán ventaxe, igual que o do Finisterrae, non só as administracións, sino moitas empresas en Galicia e fora de Galicia. Por lo tanto, hoxe acordamos destinar 34 millóns de euros a todos estes aparellos que irán no edificio que se construirá na Xionlla e, en total, serán, como decía, 56 millóns de euros que a Xunta de Galicia destinará a todo o que ten que ver coa nova computación, a computación que ten que ver cos métodos cuánticos. Penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, en realidad, teñen que ver tanto o que vou explicar agora como o que despois explicará o Consello de Educación. Estes dos acordos o que buscan é aproveitar todas as potencialidades que son moitas de inteligencia artificial para permitir que moitos traballos que agora mesmo teñen que facer, a maior parte de carácter administrativo, tanto sanitarios como os docentes, poidan ser realizados pola inteligencia artificial e, polo tanto, teñan máis tempo a dispor para o que realmente é necesario e o que realmente teñen que facer, que é o seu traballo sanitario e o seu traballo docente. O acordo de sanidade, en realidad, son dous. O primeiro, por 1,3 millóns de euros, hoxe acordamos adquirir un novo servicio tecnolóxico que vai a axudar a simplificar, como decía, o traballo burocrático dos sanitarios. Explicará, a partir de agora, explicará con máis detimento a Consellería de Sanidade, pero por darlles algún adianto do que vai supoñer esta nova ferramenta, pois, por exemplo, vai alixerar, como decía, o traballo dos médicos, porque a través de inteligencia artificial xeraremos de forma automática informes de cada enfermo para dar as altas médicas hospitalarias. É dicir, este é un traballo que ao final tiña que facer cada médico responsable do alta, con todos os datos que tiña das probas que se iban facendo no hospital, xerar todo ese informe e ter que facelo. Pois cada médico persoalmente, este era un traballo final sumado levaba moitos minutos e a veces horas ao cabo da semana, pois todo isto, estes informes a partir de agora serán xerados mediante inteligencia artificial, o cal non quere decir que teñen que ter a supervisión médica e poden ser correxidos. Tamén vai axilizar o proceso de introducir os datos do paciente despois dun ingreso, traballo que tamén ás veces leva o seu tempo. Hasta agora eran os profesionais que teñen que cubrir este informe. Tamén vai permitir aos médicos realizar consultas personalizadas sobre o historial dun paciente, moitas conclusións con base ao historial que a partir de agora poden extraerse pola inteligencia artificial. Tamén vai comparar os datos dos pacientes con guías clínicas e alertar o facultativo cando considere que é necesario realizar algunha acción. Por suposto, ao final o facultativo decide, pero a inteligencia artificial tamén será proactiva en base aos datos do historial a hora de propoñer tratamentos ou calquera circunstancia médica e, ademais, creo que é moi importante, xerará informes de alta comprensibles para os pacientes e poñelos nunha linguaxe sinxela e comprensible, que creo que isto
moitísima xente o agradecerá. Decía que tiña este acordo sobre a utilización de IA en materia sanitaria dúas partes, a primeira que acabo de relatar e a segunda, a que se nos leva a contratar un servicio de inteligencia artificial específico para mellorar a prevención e atención aos pacientes diabéticos por casi 500.000 euros, 485.000. Cal é o objetivo? Pois alertar os sanitarios ante posibles casos de prediabetes ou de diabetes que estiveran sen detectar e, polo tanto, sen controlar, e, por exemplo, ten un sistema que vai detectar de forma automática posibles casos sin detectar en menores de 35 anos, especificamente para poder facer tratamentos co tempo necesario e non deixar que pase moito tempo e que o tratamento despois sexa moitísimo máis difícil. Xa digo, son dúas posibilidades das moitas que a partir de agora iremos coñecendo, sempre baixo supervisión médica, por suposto, o médico ten a última palabra, pero axudas potentes que permite a inteligencia artificial en materia sanitaria. E outro acordo, tamén neste senso, pero da Consellería de Educación, é o que nos vai permitir, ao explicar ao conselleiro, eliminar moita burocracia nos centros escolares. Hoxe dimoslle o visto e prace a un plan para reducir, os trámites administrativos nos centros educativos que vai permitir eliminar ata 600 pasos administrativos e aforrar, un cálculo estimativo, 120.000 horas por curso académico que os docentes dedicaban a estas tareas. Isto implica modificar 50 procedementos, mellorar 22 aplicacións informáticas. Por exemplo, a partir do vindeiro curso vaise poñer en marcha un app para o chamamento dos profesores sustitutos. Xa non terán que estar pendentes dunha chamada telefónica. Isto vai permitir axilizar a cobertura do persoal, xa que este proceso farase de xeito automático. Pero para darles máis detalles, dou a palabra ao Conselleiro de Educación. Bueno, moi bo día. Grazas, presidente. Estamos en pleno verán e se pode pensar erróneamente que o sistema educativo para. Nada máis lonxe da realidade, porque estamos enfrascados nunha actividade profesional moi potente, vencellada coa organización do próximo curso, onde hai exemplos tamén moi significativos. Temos neste momento máis de 300 obras en marcha. Onte rematou o proceso de oposicións, que, como saben vostedes, mobilizou a máis de 20.000 personas. Estamos en pleno proceso tamén de matriculación da formación profesional, onde hai 56.000 persoas que desexan estudiar formación profesional e tamén, obviamente, seguimos traballando e preparando as principais novedades que se van a desenvolver no próximo curso. Unha destas novidades é a que acaba de anunciar o presidente, a posta en marcha do denominado Plan para a reducción das tarefas burocráticas nos centros educativos. Un plan que ten un impacto e unha incidencia directa, por suposto, no profesorado, moi especialmente nos equipos directivos, pero tamén no alumnado e tamén nas familias. Este plan deriva do acordo sindical que fai casi 2 anos foi asinado por parte da Xunta de Galicia e tamén con 3 das 4 organizacións sindicais que están na mesa sectorial e que se está aplicando dun xeito progresivo cun obxectivo, que é lograr unha modernización do noso ensino, a maior modernización do noso ensino nos últimos 30 anos. Comenzamos o ano pasado con medidas organizativas que este ano vamos a continuar e unha dos puntos que se trataba en este acordo tiña que ver coa simplificación, neste caso, das tarefas burocráticas nos centros docentes. O pasado curso comenzamos xa a desenvolver unha serie de medidas, facendo exercicios de pilotaxe dunha serie de medidas, facendo tamén un mapa de procedementos e agora queremos presentar o resultado deste plan. Somos plenamente conscientes de que a burocracia, o exceso de burocracia, nos últimos anos ten sido unha das críticas xerais que se plantexan dentro do sistema educativo. Tamén hai que dicir que, dende a aprobación da última lei educativa da LOMLOE por parte do Goberno socialista, se incrementou notablemente a burocracia e é, hoxe en día, unha das preocupacións que existe no mundo educativo e que está en debate no conxunto de España. As tarefas administrativas
a burocracia é básica e fundamental. Non podemos prescindir en ningún caso dela, porque nos permite racionalizar, nos permite dar transparencia, nos permite facer unha trazabilidade dos procesos administrativos que son básicos e fundamentais para ter maior transparencia e para xerar unha igualdade de oportunidades. Pero tamén é certo que neste momento, e así o din todas as voces, é relativamente excesiva e consume moitas horas de traballo aos profesionais docentes, moi especialmente aos equipos directivos. O plan que presentamos hoxe se estructura en 3 grandes eixos, en 3 grandes liñas de actuación, en 46 accións, ten un encaixe integral, unha visión integral dentro de outras accións que estamos desenvolvendo dentro do ámbito da Consellería, e esta visión integral se fundamenta, como xa digo, en 3 grandes eixos: a simplificación, a digitalización e tamén a actualización normativa. Simplificación. A simplificación administrativa, basicamente, o que pretende é racionalizar toda a xestión documental que hai dentro dos centros educativos. Hai unha enorme cantidad de documentos que unha familia ten que aportar, que un alumno ten que xestionar, e o que se pretende, basicamente, sin eliminar os controles necesarios para garantir o correcto funcionamento, é racionalizar e simplificar todo o que ten que ver ca xestión documental dentro do sistema educativo. O segundo ten que ver ca digitalización. Basicamente, buscamos unha oportunidade para poder incorporar todo tipo de ferramentas informáticas, de ferramentas tecnolóxicas, de inteligencia artificial, para reducir e facilitar o traballo do profesorado e mellorar a organización e o seguimento dos procesos administrativos que se dan dentro dos centros educativos. Aquí temos tamén un vencellamento directo con dúas liñas de traballo nas quais estamos traballando. Por unha parte, con Edugadia, que foi obxecto dunha subvención moi importante por parte da compra pública innovadora, como tamén do programa Xénica. Tamén isto chega ás familias. Acabamos de dar unha proba moi recentemente coa posta en marcha da matrícula móvil, que é aproveitar os recursos tecnolóxicos para facer e para dar maior oportunidade ao sistema educativo. Temos tamén o marco normativo. Vamos a actuar sobre a normativa que regula todos os ámbitos de relación dos centros educativos. É lóxico que se avanzamos na simplificación e se avanzamos na digitalización haya un soporte legal para todos estes cambios. Parte deles se van a introducir na Lei de Educación Digital, que presentaremos antes de fin de curso, e tamén se fará unha revisión progresiva dos diferentes procesos e normativas que existen para que poida haber unha seguridade xurídica en todos estes cambios que se van a plantexar. Cales son os obxectivos que se pretenden con este plan? Hai obxectivos cuantitativos e cualitativos. Temos unha estimación conservadora dos datos que vai a supor a implementación deste plan. Xa os avanzou o presidente. 3 liñas de acción, 46 accións concretas. Vamos a actuar sobre 50 procedementos administrativos que existen nos centros educativos. Vamos a actuar tamén sobre 22 aplicacións informáticas que a día de hoxe manexan os centros educativos. Contamos cunha estimación conservadora, reducir un aforro de horas de 120.000 horas no conxunto do sistema educativo de traballo administrativo, asumido fundamentalmente polo profesorado e polos equipos directivos, e aforrar en torno a 600 pasos nos procedementos, moitos destes procedementos que se multiplican todos os anos e que de xeito exponencial nos dá conta da magnitud enorme deste ámbito. Desde a perspectiva cualitativa, que se pretende? Desde a perspectiva cualitativa, o que se pretende é reducir a carga de traballo administrativo que os profesores, os docentes, como profesionais públicos, teñen. Reducirlle esta carga administrativa no día a día e que ese tempo poida orientarse cara a un mellor funcionamento e cara a unha mellor atención ao alumnado e tamén ás súas familias. Calendario de implantación. Xa comenzamos cunha serie de pilotaxes no curso pasado en diferentes accións concretas e tamén fixamos un mapa dos procedementos. Accións concretas, por exemplo, todo o que ten que ver cos protocolos de absentismo. Cando un alumno ten falta a clase moitos días, abre un protocolo de absentismo. Pois ben, xa o ano pasado modificamos unha serie de procedementos, un destes é un exemplo para facer un pilotaxe e evaluar o seu funcionamento.
E vamos, a partir do curso 25-26 e 26-27, o que vamos a facer é desenvolver de xeito progresivo todas as accións contempladas en este plan. Como xa dixen, primeiro hai que estudiar, hai que analizar cada un dos procedementos, que son moitos. Segundo, hai que modificar as aplicacións, diseñar as aplicacións informáticas para que se poidan levar a cabo as diferentes modificacións. E terceiro, hai que desenvolver as normas legales para dar seguridade xurídica a todos os cambios que se pretenden introducir. Exemplos concretos están nas accións deste propio plan, pero eu diría, pois, algúns en cada unha das grandes liñas de traballo. Por exemplo, na simplificación administrativa, vamos a unificar e a xestionar dun xeito corporativo as máis de 22 plataformas sobre as cuales estamos traballando. Falamos das programacións, falamos da carga de datos de aplicacións que poden ser comedores, transportes, coalización, é dicir, todos os pasos administrativos que existen dentro do sistema. Falamos tamén que moitos programas en línea que se van a desenvolver, pois podamos facer unha memoria común para simplificar os traballos que cada centro ten que facer para poñeros en marcha. Por exemplo, os planes proxecta, todo o que ten que ver co plurilingüismo, etc. En digitalización, por exemplo, vamos a crear unha plataforma, unha aplicación específica para atender todo o que ten que ver ca atención á diversidade e a orientación que se faga dentro dunha plataforma onde beban diferentes fontes e teñamos dun xeito moi rápido e moi áxil o acceso a toda a información. Ou tamén, por exemplo, as probas da variación de diagnóstico que se están facendo todos os anos, o vamos a pasar a facer en línea. No eido do marco normativo, como xa dixen, estamos traballando na Lei de Educación Digital e vai cubrir unha serie de aspectos importantes. Por exemplo, a asignatura digital do profesorado, intentando que para algúns procedementos sexa obrigatorio utilizar a asignatura digital. Ou tamén regularemos todos os informes internos que se deben facer dentro dos centros e que están amparados dentro dunha normativa específica. En definitiva, estamos ante un paso importante, significativo, que responde a unha planificación previa que busca, basicamente, primeiro, analizar a situación preexistente que está analizada, temos identificados os procedementos administrativos e as solucións para darlle. Posteriormente, temos que implementar, gracias á tecnoloxía e gracias tamén á digitalización, implementar todos os cambios que vayan orientados a reducir o tempo que un profesor ou que un docente ten que usar dentro dos marcos organizativos internos. E o terceiro, tamén adaptaremos o marco normativo para darlle seguridade xurídica a todo o que estamos plantexando. En definitiva, queremos manter os procedementos básicos cunha perspectiva moi simplificada. Queremos todo aquilo que garantiza unha organización coherente, unha transparencia e tamén unha trazabilidade dos procesos mantedo, pero facelo dun xeito moito máis áxil, moito máis simple e que permita ganar tempo. Ao final, basicamente, o que queremos é ganar tempo, que o docente, o profesorado, teña que dedicar menos tempo a trámites administrativos e burocráticos e os poida dedicar a atender aos alumnos e ás familias, en definitiva, a centrarse máis no seu traballo concreto. Este é o plan que, como xa digo, estivemos facendo probas piloto no pasado curso e que implementaremos de xeito progresivo a partir xa de setembro deste mesmo ano. Por a miña parte, nada máis. Hai algunha cuestión concreta que queiran preguntar? Moitas gracias. Se podía explicarnos máis en concreto o proceso para chamar aos profesores sustitutos ao que se referiu o presidente? Se vai ser unha aplicación ou cando vai empezar? A ver, para iso hai que entender cal é o sistema actual, non? O sistema actual se basea nunha aplicación informática absolutamente transparente e pública, onde calquer persona que está apuntado ás listas de sustitucións, como se coñecen habitualmente, sabe exactamente en que posto está en cada momento. Imagínate, en física e química, o que está de número 1 se dá unha baixa médica ou sanitaria nun momento concreto e entonces salta na aplicación informática inicial, salta a necesidade de ter un profesor sustituto en física e química po colexio ou po centro X. O sistema actual era que, dentro dos servizos centrais, salta esa información e se chama a persona. Se fai un chamamento telefónico.
ata 3 veces se chama. Non? Se a partir das 3 veces non responde, pois pasa ao número 2. Eso en moitas ocasións xeneraba problemáticas porque ti podes ter o teléfono apagado ou podes estar de viaxes nunha zona sin cobertura. E xeneraba pois, problemas e cuestionamentos técnicos, cuestionamentos críticas, non? En definitiva. Non? O que se pretende agora é facer unificar 2 bases de datos nas quales, cando sarte a baixa nun profesional, nun centro calquera, ve baixar directamente da aplicación onde está o listado e lle comunique a esa persona, a través dos medios telemáticos, lle comunique a baixa e a incorporación ao centro correspondiente. Iso que nos parece pois, relativamente sencillo, até este momento non o tiñamos. E desta forma o que pretendemos é que o profesor sustituto teña maior garantía de que se produce unha baixa en función da súa posición dentro da lista de sustitutos, pois lle chega a información un xeito máis rápido. Con total transparencia, por suposto. Boas tardes, presidente. Hola. 2 cuestións, unha referida a P9 despois dese informe, dese ditame europeo. Non sei se ten pensado solicitar unha reunión co ministro Puente ou co presidente do Goberno para ver se é posible agora sí conseguir ese rescate da P9. Tamén quería preguntarlle sobre a Facultade de Medicina, xa que a Universidade da Coruña iniciaba de xeito formal o expediente para implantar a titulación, se a Xunta se vai a manter firme na súa oposición a ese grao. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, eu creo que é o momento, poucas excusas hai, é o momento, ademais, de ser ambicioso, plantexarse xa directamente, o que, por outra parte, era unha promesa, eu quero recordarlo, do Partido Socialista na campaña de todas as autonómicas, que era a gratuidade. Pois agora é o momento, dan as contas, coñecen vostedes unha estimación económica da Xunta de Galicia, que incluso por algún partido político da oposición foi estimada a baixa, e, desde logo, dan as contas comparado con todo o que queda ata o final da concesión para en materia de bonificacións e todo o que habería que pagar a concesionaria. Por lo tanto, sí que íamos pedir ao Goberno Central que sexa ambicioso e que vayamos a por todas, e a por todas ir a pola gratuidade. Non son moi optimista, porque saben vostedes como estamos coa transferencia, que ni siquiera implicaba gratuidade, polo menos non en principio, e todas as excusas, todos os retardos, todos os aplazamentos dos que fomos testemunhas nos últimos anos. Pero creo que as resolucións coñecidas a semana pasada cambian o escenario e, desde logo, nos imos pedir que se materialice as operacións jurídicas que sexan necesarios, ese rescate para que a P9 sexa gratuita para os usuarios e, por lo tanto, para os galegos. Eso é o primeiro. E a segunda, bueno, coñecen a nosa opinión. Fui o primeiro en recoñecer, se recoñecía a Consellería de Sanidade tamén, a necesidade de mellorar todo o que ten que ver coa docencia, a súa descentralización. Creouse un grupo de traballo e, por lo tanto, por aí imos seguir. E se pode ser acelerando. Por tanto, non é que a palabra non é oposición a iso, é decir que o que temos hai que racionalizalo para que funcione axeitadamente e sexa unha facultade de medicina de toda Galicia, operativa, viable económicamente e que, ademais, con a perspectiva de futuro. Esa sigue sendo a postura da Xunta de Galicia e aquí imos manter e, por lo tanto, non estamos de acordo con esa iniciativa. Boas tardes, presidente. Quería preguntarlle cal é a posición do Goberno galego se finalmente se materializa a decisión do Goberno central de enviar a Galicia esos máis de 300 menores inmigrantes. Gracias. Mire, pois, cumprir a lei, lóxicamente. A parte esa se encargou o Goberno de ameazar coa intervención da Policía e da Fiscalía mesmo, salí estes días nos medios de comunicación, pero eu non renuncio a que o Goberno central entre en razón.
Que, mire, sabe o que pasa? Que estamos vendo, ao final, en que consiste, que é a consideración do Ministerio respecto aos menores. Non son persoas, son unha carga, un número, que lles causa problemas, que se teñen que sacar de encima, que non son capaces ni sequera de cumprir esa sentencia do Supremo respecto aos algo máis de 1000 que tiñan que xestionar, decidiron que este é un problema das comunidades autónomas. As comunidades autónomas estamos dicindo que non temos os medios necesarios para poder atenderlos, eso lles dá exactamente igual. Ahora nós, se non poden estar axeitadamente atendidos, non é o seu problema. Eles o que buscan é sacarse de enriba un problema esquecendo, que nese problema hai persoas que necesitan un tratamento axeitado. Por lo tanto, vimos anunciando planificación, e planificación tamén planificación temporal, recursos financeiros, para poder atendelos axeitadamente de acordo ao mesmo sistema que ven observando a Xunta de Galicia respecto aos menores que xa está tutelando. Todo iso lles da igual. É importante sacarse ese problema de encima. Isto ten moitísimos perigos, unha chamada de estímulo, na miña opinión, ás mafias que trafican con persoas, porque non hai ninguna intención de controlar as fronteiras. Simplemente os que chegan aquí trasladarlle o problema a outras administracións. Xa non entro nese cálculo, na miña opinión, indecente que leva a pensar que no País Vasco nada, en Cataluña prácticamente nada, en unha comunidade autónoma que no caso de Cataluña temos todavía un tercio, teñen 3 veces máis población que nós, prácticamente non acollan ningún, e en Galicia teremos que acoller máis de 300. As cousas non se fan así. Dito isto, se unha decisión, a parte do recurso que xa plantexamos, por suposto que haberá que cumprir a lei, pero eu volvo a preguntarlle ao Ministerio se quede que os acollemos que nos digan onde e como, non simplemente que se saquen un problema de encima, porque ese problema son persoas. Nos o temos en conta, eles parece ser que non. Hoxe en Asturias, onde saiu adiante cos votos tamén do PSOE unha proposición que rexeita acordos bilaterais entre o Goberno e comunidades sobre financiamento autonómico, e tamén un balance, se o ten, dos primeiros días do bono turístico que se empezou a descargar o venres. Sí, o pleno en Asturias. Bueno, eu poñía en valor estes días a postura valente de presidentes autonómicos socialistas que están funcionando e actuando máis na súa condición de presidentes autonómicos que de socialistas e, por lo tanto, pensando máis nos intereses dos seus cidadáns que nos intereses do Partido Socialista e por eso están tomando este tipo de determinacións. E non só presidentes que gobernan, tamén partidos socialistas que están na oposición a algunha comunidade autónoma que están dicindo o mesmo, que este cupo é absolutamente insolidario, pon en perigo, como poñía de manifesto o informe do que hoxe dimos conta no Consello, a prestación de servicios básicos en igualdade en todo o territorio e vai en detrimento de moitas comunidades autónomas, entre as Galicia. Por iso é incomprensible que vendo o que está dicindo o presidente de Asturias socialista, o presidente de Castela Mancha socialista, os portavoces da oposición socialista en varias comunidades autónomas, Extremadura, creo que un dos casos. Todo iso que aquí o Partido Socialista de Galicia xa renuncia absolutamente, perda todo tipo de vergonza, é esa máis sanchista que o propio presidente Sánchez. Como se explica que aquí estén amparando, blanqueando, estimulando algo que é tan malo para Galicia cando os seus propios... Xa non falo de informes independentes, que hai moitos, en materia económica que din que isto é un disparate. Os propios presidentes socialistas están actuando de presidentes e non de socialistas. Que mágoa que a oposición socialista en Galicia sexa simplemente eso, socialista e nada máis. E respecto a outra pregunta, bueno, o bono turismo que se convocou hai poucos días está esgotado, xa, creo que é unha perfecta mostra de que foi un acerto no seu día, é certo que naceu en circunstancias diferentes, cando había que estimular o turismo, pero creo que coas modificacións que hubo en canto aos aportes de cofinanciamento, foi unha boa idea que o que permite é que nos meses en que diminúe a demanda turística externa, os propios galegos sigan mantendo un nivel aceptable que visiten a súa terra e fagan gasto turístico aquí. En a terra están agotados, ademais hai que ter en conta que co sistema actual débense aportar os cartos non como antes, que se non se gastaban non se aportaban, agora se aportan dende o principio, por lo tanto, as persoas que
solicitan o bono turístico teñen decidido facer ese gasto turístico, os galegos que o fan durante os meses de temporada baixa. Por tanto, creo que un bo refrexo do bo momento turístico que está vivindo Galicia e eu alegro moitísimo que se xa constatado polos propios galegos. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é a raíz dun incidente que tivo onte no Dolmen de Dombate, unha guía, por estar explicando en galego. Distintas asociacións de defensa do galego fixeron como un chamamento ás diferentes administracións para, ante un caso que les din que non é tan puntual como pode ser, que avanzasen cara a garantizar o dereito dos lingüísticos da xente que traballa para o público, os traballadores que traballan cara ao público, por dicilo así. E a segunda cuestión é preguntar por que non asinou a carta que asinaron o presidente catalán e vasco a favor da oficialidade dos 3 idiomas na Unión Europea. Gracias. Sí, mire, a primeira pregunta, eu creo que coñezo o que reflexaron os medios de comunicación, creo que aquí máis importante que os dereitos lingüísticos é reclamar un turismo. Cando falamos de turismo sostible, tamén un turismo no que os turistas sexan educados e respetuosos. E, polo tanto, se o que refliten os medios de comunicación foi así, o que demostra é que esas persoas que tiveron esa actitude o que son os maleducados e non gardan respeto polos profesionais que están facendo o seu traballo. Por tanto, isto que hai que reclamar é decir que, afortunadamente, a inmensa maioría dos que nos visitan non teñen esas actitudes. Para mí é o máis importante nestes momentos. E respecto á segunda pregunta, mire, unha razón moi sinxela, só explicamos nas semanas pasadas. Primeiro, visto ademais o resultado, outra vez o rexeitamento dos países europeos. Creo que xa esta práctica que están detectando cada vez máis países europeos de que as reivindicacións que fai España a nivel europeo teñen moito que ver coas necesidades, coas urxencias políticas do presidente Sánchez e pouco coas necesidades reais dos cidadáns, creo que que detecten isto e que actúen en consecuencia, creo que non é nada bo para ninguén. Desde logo non é nada bo para Galicia. E que o minguante crédito que ten, evidentemente, que está tendo, só estamos vendo o noso país en Europa, que o estou utilizando para estas cousas e non para reclamar, pois, por exemplo, que falábamos hoxe no Consello, que non disminuyan os fondos da PAC, os fondos para a agricultura, os fondos para o mar, os fondos de cohesión para as infraestructuras, para tantísimas cousas, eso parece ser que non lles ocupa un minuto. Pero, en cambio, esta reclamación poñen todas as súas forzas. Todos sabemos por qué. O presidente do Goberno, as linguas cooficiais no noso país, non lle importan absolutamente nada. Hai outras razóns. E dito isto, se realmente hai 40 millóns que está disposto a aportar o Estado cada ano para a cooficialidade do galego no Parlamento Europeo, creo que agora mesmo, respecto do galego, hai outras prioridades moito máis urxentes. Todo o que ten que ver co perte das linguas, incorporación do galegos nas novas tecnoloxías, todo iso que se nos está negando os fondos, resulta que, o milagro, aparecen cando se trata de satisfacer unha demanda do independentismo catalán. Por tanto, se eses máis de 40 millóns de euros que o que costaría esta medida o ano, eu lle digo que temos un montón de propostas máis para utilizalo. Agora mesmo o sistema procesual, o novo sistema procesual que se vai implantar nos xulgados galegos, que ven do Ministerio de Xustiza, non ten incorporada a versión galega e nos din que si queremos incorporala, que non é o problema do Ministerio de Xustiza, que o costee a Xunta de Galicia se que quere que na Xustiza galega tamén se fale en galego. Este é a diferente vara de medir e, polo tanto, mire, para solucionar as urxencias por manter na Moncloa o presidente do Goberno, para iso non estamos. A lingua é algo moitísimo máis serio e se promociona de outras maneiras. Hola, quería preguntarlle en relación ao novo marco presupuestario da Unión Europea se se confirma xa que os fondos de cohesión van a deixar de estar en mans da comunidade autónoma, que se centralizan no Goberno de España. Isto está confirmado. E despois tamén quería preguntarlle se en relación ao último informe que sacou o Consello Económico e Social sobre a lei para reducir o consumo de alcohol en menores, fixo un dictamen bastante crítico onde fala de que as sancións son exageradas, que faltan recursos. Quería saber se a raíz deste informe a Xunta vai a facer retoques na lei. Sí, mire, a primeira, non está confirmado, pero, bueno, en Europa as cousas desde que falase de que van pasar ata que pasan, hai un período longo e o vou a reaccionar dende o principio. E agora mesmo o rumor, algo máis que o rumor, a tendencia,
que nos indican pois, a Fundación Galicia Europa, que está moi sobre o terreo, e non só eles, é que isto podría ser unha realidade. Non? E, polo tanto, temos que actuar en consecuencia e con tempo. Digo, hai un par de semanas tuve no Comité de Rexións e, ademais, tócame durante un ano representar a todas as comunidades autónomas de España nese Comité de Rexións. Tivemos unha reunión, había outras rexións europeas, co comisario de Cohesión, pois para manifestarlle que eso non pode ser así e que, na nosa opinión, e creo que está acreditada con resultados prácticos estes anos, a recentralización da xestión dos fondos de cohesión, incluso o seu deseño, que se están deseñando agora, vai supoñer unha merma da súa eficacia. E, por lo tanto, queremos poñerlle manifesto, ali o fixemos nunha rol de intervencións que tivemos, e non é a primeira, porque eu se entregara o comisario nunha anterior visita a Bruselas un dossier sobre este tema, queremos que recapaciten se que esta é a decisión que están valorando. Por tanto, o que nos queda ahora mesmo é facer presión, e aseguro que hai moitísimas rexións europeas, algunhas delas moi potentes e moi influentes, que están tamén de acordo coa postura de Galicia. E, por lo tanto, nos facemos o que está na nosa man, que é presionar directamente en Europa a través do Comité de Rexións e, dende logo, presionar os nosos respectivos países, porque isto, ao final, sería un acordo entre a Comisión e os Estados que forman parte da Unión Europea. Por tanto, agardo que o noso país teña en conta o que lle estamos dicindo ás comunidades autónomas, e, senón, aí está a xestión dos PERTE, se eu teño dito moitas veces, onde a nosa execución supera o 90%, a execución estatal non chega nin ao 50%. Isto primeiro. E a primeira pregunta. A segunda, bueno, efectivamente, ese proxecto de lei está previsto que se aprobe. De feito, o seu paso polo CES era un dos últimos trámites. Se aprobe en poucas semanas, virá aquí a Consellería de Xunta de Galicia, lles daremos, por suposto, cumprida a conta. Veremos ese informe do CES, o que se poida incorporar, sen dúbida, que pensemos que procede, por suposto, faremos, para eso son os órganos asesores, pero, en todo caso, eu advirto que non son, en ningún caso, a intención da lei é punitiva. Eu non creo neso, creo moito máis na prevención, e, polo tanto, o que queremos é previr esas conductas e as sancións, o gallá que non houbera que poñer ninguna. O que buscan é impedir que se produzcan as conductas que orixinan as sancións. Non a lei recaudatoria, ni moitísimo menos. De todas formas, teño entendido que son as sancións que estaban na lei de ámbito nacional, que creo que do ano 2010. De todas maneiras, verémolo, e se se poden incorporar as consideracións do CES o faremos, e, en todo caso, xa aviso que non é intención, en absoluto, esta lei que é pioneira, ninguna intención recaudatoria. Eso é o de menos. É unha actuación preventiva e as sancións non nos imos enganar, teñen un efecto disuasorio. Outra cousa é a súa graduación, veremos finalmente como queda. Bos días, presidente. Días. Nada, sobre a cuestión lingüística, comentaba antes vostede que felicita aos presidentes autonómicos que exercen como presidentes do seu país, da súa autonomía, e non do seu partido. Comento isto porque nestes últimos días destacados dirigentes do partido, comezando polo presidente do seu partido, destacaba a súa posición con respecto ao tema de impulsar o galego na Unión Europea. Quería preguntar se non cree vostede que tamén sería unha posición de presidente defender o galego na UE como fai o presidente catalán ou como fai o presidente vasco, non? Que son as tres linguas que se impulsan ali, independentemente do que comentou vostede, que tamén podo estar de acordo. E despois, sobre esta cuestión, é verdad que hai problemas para implantar o galego en determinados ámbitos da xustiza, sobre todo programas informáticos, pero hoxe salía tamén un comunicado do Consello Galego de Procuradores que insistía en pedir un pouco a implicación tanto do Goberno Central como da propia Xunta, falaban de Diego Calvo, para impulsar o galego na xustiza. Non sei se, a parte de programas informativos, a Xunta tamén vai facer algo a este respecto. E xa unha última cuestión ben dada pola declaración BIC que acaban de anunciar hoxe, que era un pouco que pedían as asociacións que anunciaban que xa non se estaba facendo nada neste caso e ia caducar xa o 1 de agosto, pero quería preguntar sobre a posición que cree que vai ter neste caso o presidente Sargadelo, Segismundo, que xa ameazara, fai 2 anos, en pechar todo porque o procedimento BIC supuña atrancos para reformular
determinadas partes do edificio. Quero dicir, pasaron 2 anos e a cousa sigue igual. Entón, non sei se teme tamén unha routada deste home como xa aportou no CEO. Gracias. Ben, vamos a ver a pregunta. Bueno, a primeira pregunta. Eu podo asegurar que a decisión, a miña postura, está adoptada pensando en que actuou como presidente de Galicia. Efectivamente, o presidente do Partido Popular valoraba unha decisión tomada posterior e podo asegurar que eu non lle fixen tiña clarísimo, ningún tipo de consulta, el lle preguntaba a súa opinión sobre unha decisión que xa está adoptada. Eu volvo a decir que está de acordo cos argumentos, pero que eu non podo aceptar que toda a preocupación que ten o meu goberno, o goberno de España, tamén o goberno dos galegos en moitas competencias, polo galego sexa que se traduzan os documentos administrativos a nivel europeo e, en cambio, todo o que estamos pedindo no PERTE das linguas para que as novas tecnoloxías falen tamén en galego, se nos diga que aí non hai cartos, cando sí que os hai. Non podo admitir que toda a forza que está facendo agora mesmo, todos os impulsos, todos os as aspiracións do ministro de Asuntos Exteriores e toda a maquinaria que ten o goberno español en Bruselas non cesan para empezar a decir que non podemos quedar sin fondos europeos para a agricultura para o mar, cesan para que se implante o galego, o euskera e o catalán e non falan de outra cousa, nin se preocupan de outra cousa. Non podo admitir iso, non podo admitir, respondendo a súa segunda pregunta, en parte, que se nos diga que si queremos que a xustiza tamén se poda impartir en galego e todos os trámites procesuais dos xulgados poidan en galego tamén, iso vale máis de 2 millóns de euros e que si queremos que os paguemos nós. O sea, 40 millóns para traducir os documentos en Bruselas e en Estrasburgo, eso sí que os hai todos os anos, pero 2 millóns dunha sola vez si queremos que o pague a Xunta de Galicia. Tanto, isto non o entende ninguén. E aceptar isto é dar por bo, na miña opinión, que todo o demais non se vai facer absolutamente nada. Por tanto, eu creo que estou tranquilísimo e creo que, volvo a decir, si se quere promocionar o galego e hai 40 millóns, a Xunta de Galicia ten moitísimas propostas de promoción e de difusión do galego, non digo empregarlo en outra cousa, moito máis efectivas que se traduzcan documentos administrativos que temome que pouca xente vai ler a nivel europeo. E despois, bueno, hai medidas, sempre se pode facer máis, pero os traductores de galego que se manteñen nos xulgados, todas as medidas de estímulo, as facilidades que se lle dan ás asociacións de defensa, a liberdade absoluta e a disponibilidade de medios para que aqueles operadores judiciais que queran actuar en galego poidan facelo, creo que é o que había que facer e o que estamos facendo. A última pregunta, consta no expediente a conformidade do propietario, é necesario para todo este expediente, por lo tanto, non sei se está respostada a súa pregunta, a declaración que fixemos hoxe ten a conformidade do propietario, ademais. Moi ben, moitas gracias.